Familia Bóveda, familia dos mártires, dos demais mártires do 36, alcalde da Boavila, alcalde de Poio, compañeiras e compañeiros todos. No día de hoxe, como vimos facendo desde 1942, alá onde podemos, xuntámonos aquí os homes e mulleres demócratas e patriotas, os que temos memoria, para render merecida homenaxe aos nosos mártires do 36. Ao compañeiro Alexandre, que caeu na caeira atravesado polas balas asasinas dos fascistas, tal día como hoxe. Pero con el rendemos homenaxe e memoria aos perto de 5.000 galegos e galegas, demócratas, republicanos, nacionalistas, que caeron asasinados naqueles meses e anos vítimas da barbarie fascista e españolista. Todos eles e elas foron heróis que deron a súa vida na loita eterna contra a opresión, pola liberdade e pola xustiza. Rendemos homenaxe tamén aos que pegaron cos seus osos no exilio, dos que algúns, como Castelao, foron os artífices precisamente da reivindicación da memoria, a empezar por aquela impresionante triloxía constituída polas estampas da Galicia Mártir, Atila en Galiza e Milicianos. Pero tamén é certo, amigos e amigas, que hoxe rendemos homenaxe aos milleiros de homes e mulleres que caeron presos, que padeceron torturas e persecucións de por vida, pero que sobreviviron aquí e adicaron a súa vida á loita pola liberdade, pola xustiza e pola dignidade, a do país e a de todos, de cada un de nós, de todas as persoas. Estamos aquí porque temos memoria, porque temos motivos para ter memoria, porque temos xentes como Alexandre, que foron e son exemplo inspirador, fermento vivificante para construir un futuro diferente, con Galiza e o pobo galego como eixo e como norte das nosas vidas. Pero temos que estar aquí tamén, amigos e amigas, porque o espírito daqueles fascistas segue estando aí. A dereita cavernícola e centralista segue estando aí. Cando escoitamos ao animal do alcalde do PP de Baralla, que en realidade habería que decir o cabalo de Bastos ou a sota de Bastos da Baralla, ben sabemos que non é un verso solto, ou mellor dito, non é un carneiro solto, é o ego profundo da dereita española tan ben representada no noso país. E non é que a dereita fascista volva agora co cabalo de Bastos de Baralla á fronte. Non, esa dereita pásalle como o dinosaurio de Augusto Monterroso, sempre estivo aí, agochada. Cando non lle queda máis remedio, disimula, pero levan a besta dentro. E aí temos o alcalde de Cedeira, que despois de erguer monolitos a Franco, agora cede gratuitamente o albergues municipal aos falanxistas da OGE. Pero aí están tamén as cesións de Feijó, de residencias da terceira idade ou escolas infantís a sectas católicas integristas e reaccionarias, ou reforzando con recursos públicos os seus colexios privados, doutrinarios, e que mesmo segregan por sexo, incumplindo sentencias judiciais. Ou volvendo meter o adoutrinamento españolizador e sectario no currículum educativo, como pretende a ultrarreaccionaria Lei Wert. Pero tamén aí están, amigos e amigas, as 21 licencias de frecuencia modulada que a Xunta de Feijó vende outorgar o pasado día 14 a COPE, a Intereconomía, a Libertad Digital e outro medio cento para as empresas amigas do PP. Xogan a democracia cando toca, pero sabemos que os seus principios rematan cando se pon en perigo o seu poder. Non hai reparos en pasar por riba de quen estorbe, en pisar os inimigos. O caso é o poder, o caso é manter os privilexios, o caso é que haxa negocio para os seus,
O caso é manter a raya os que non se someten ao seu molde. Por iso, non podemos baixar a garda, amigos e amigas. Hai que estar sempre alerta fronte á dereita antidemocrática e españolista. Por iso, temos que saber que o que pasou con Bóveda, o que pasou no 36, foi tan só a versión extrema dunha dereita que está permanentemente parapetada detrás do poder e disposta a sacar as gadoupas sempre que faga falta. Hoxe a forma é outra. A corrupción estructural e sistemática é a nova forma de exercer a dominación. Un golpe de Estado permanente que secuestra a democracia. Máis alá das corruptelas e dos sobresoldos dos mercenarios servís, o pior desa corrupción é o proxecto que hai detrás. O realmente grave é que con esa ferramenta a plutocracia centralista garante o control do orzamento público e do BOE. Da cobertura mediática xa se encargan eles pola súa conta. Dá igual o que o PP ou o PSOE prometan aos seus electores nas mascaradas de campañas electorais. Xa sabemos que o día seguinte gobernan e lexislan para o lobby que manexa os fíos. Menten con tal cinismo e obscenidade que un xa non sabe se é peor a corrupción agochada ou a mentira evidente. Esa mentira sostida con obscenidade é unha humillación para toda a sociedade, pero está feita desde a convicción de que, como dicía Michel Foucault, non existe verdade ao marxen do poder. Creen que poden impoñer a súa mentira como verdade, pero, amigos e amigas, non lle lo imos permitir. Ese lobby que está detrás de Bárcenas, que está detrás de Aznar, de Rajoy e de Feijóo, encarna un perigoso capitalismo de rapiña, pero tamén ten unha xeografía. É o lobby madrileño, o palco do Bernabéu, que para mellor controlar todo acabou impoñendo ese radical proceso de recentralización política que, como moi ben sabemos, é tamén centralización financiera e económica. Son unha amenaza para o futuro do noso país. Están a piques de acabar agora mesmo, nestos meses, con o noso sistema financiero e de estrangular a nosa economía productiva. Amigos e amigas de Pontevedra, corrupción e centralismo é o que está detrás dese interminável culebrón de ENCE. O PP disimulou sempre que puido, pero nunca deixou de someterse ao poder e aos intereses da pasteira. Tan só se agocha oportunistamente para conquistar o poder e logo fai o que fai é tirar a careta. E lexisla desde Madrid para impoñer os intereses da pasteira. O que non poden defender diante da cara da xente, impóñeno desde a distancia, parapetados detrás do BOE centralista. Pero non imos consentir que o fagan nin desde Madrid nin desde a Xunta. Entre todos e todas imos conquistar o ar para os cidadáns, para a saúde e a ría, para o marisqueo e o lecer. Compañeiros e compañeiras, estamos aquí porque somos un pobo con historia. Un nacionalismo con fachos como Bóveda e Castelao que nos seguen iluminando. E sabemos que cos bimbios da memoria podemos erguer a patria que queremos. Non podemos esquecer nunca as verbas de Castelao en 1947 cando cruzaba o Atlántico no paquebote Campana cara ao seu exilio definitivo e que xa mencionou antes a compañeira Costa. Nos moitos cemiterios de Galiza dormen os derradeiros mártires da liberdade en número incontable. A miña imaginación ve unha fogueira en cada cemiterio como outros tantos clamores de xustiza. Pero no de Pontevedra veu unha labarada que chegaba até o ceo. Era o lume do espírito de Bóveda que non figura na Santa Compaña dos Inmortais porque non pertence á historia, senón á tradición en arume de lenda. Bóveda terá de ser, nun mañá, próximo ou lonxano, a bandeira da nosa redención. Verbas semellantes adicoullas tamén no seu alba de gloria e, efectivamente, Bóveda volta a ser hoxe a bandeira da nosa redención.
Bóveda e castelao son os fachos que alumean o noso camiño no medio das tribulacións, como as que hoxe parecen abanear as certezas dunha parte da familia nacionalista. Bóveda era corazón e intelixencia dun proxecto que revive cada paso en nós. Como moi ben dicía tamén Castelao nas páxinas da nosa terra en 1942, os que mataron a Bóveda mataron unha Galiza chea de luz, pero nós crearemos outra. Entón o mártir revivirá. E de feito, eu podo imaginar a Bóveda paseando hoxe sen pestanexar con Amalia polos soportais da Ferrería e as rúas peonís da Boa Vila, recuperada e primorosamente coidada para os veciños e veciñas, polos compañeiros Lores, por Mosquera, Anxos, Carme, Carmela, Raimundo, Bará, Guillerme e todos os demais. Aínda podo entrever a Alexandre debatendo dos grandes temas, dos grandes problemas do país con Daniel Castelao ou con Valentín Paz Andrade, e vexo que todo o que din vibra cunha sorprendente e rechamante actualidade nos xornais dos nosos días. A crise financeira do capitalismo liberal, naqueles anos 30 como hoxe. A necesidade de caixas e de banca pública, daquela o mesmismo que hoxe. A necesidade dunha facenda galega para acabar co espolio, daquela o mesmiño que hoxe. A necesidade dunha fiscalidade directa progresiva e non impostos inxustos, daquelas como hoxe. Da separación da débeda pública para que Galiza non tivese que pagar a contraída en beneficio doutros e moitas veces con perxuicio noso. Canta actualidade, parece escrito hoxe mesmo. Ou falar do centralismo carpetobetónico dos Lerrús, dos Gil Robles, dos Calvo Sotelo, transmutados hoxe en Rosa Díez, en Aznar, en Aguirre ou en Rajoy. Sempre nas mesmas, daquela como a hoxe. Ou argumentar a necesidade dun Estado galego, daquela como a hoxe. Ou falar da necesidade da autoorganización política, das forzas políticas propias, da traición continua dos autoproclamados federalistas, daquela como a hoxe. Ou da necesaria unidade dos nacionalistas, que con tesón e altura de miras cultivou arreo e que tamén hoxe compre recuperar. Ou o coidado até o detalle da organización diaria do partido para garantir a presencia nutrida en todo o país, en todas as comarcas, daquela como a hoxe, camarada Vieito, compañeira Goretti, daquela como a hoxe. Sí, compañeiros e compañeiras, a súa axenda de entón é a nosa axenda de hoxe. Tres cuartos de século e seguimos dando voltas aos mesmos asuntos, pero tamén segue acceso o mesmo espírito. Non é o eterno retorno, non. É a dialéctica da historia que nos fai confrontar de xeito recorrente os mesmos grandes problemas, aínda que sexa baixo roupaxes lixeiramente descoloridos ou repintados. Alexandre podería resucitar hoxe e continuar a conversa case no mesmo punto onde a deixou. Desde logo podería entender perfectamente os vectores de fondo das nosas angueiras actuais, os nosos debates neste momento crítico e dramático para o país, porque os problemas de fondo aos que tanto esforzo adicou seguen situados nas mesmas dicotomías onde las deixou: finanzas especulativas ou economía productiva, tributos expoliadores injustos ou progresivos e xustos, monarquía ou república unitaria española ou Estado galego e república federal ibérica, centralismo ou goberno propio, sucursalismo ou forzas políticas propias. Pois ben, compañeiras e compañeiros, nós temos hoxe unha tarefa, todos os que estamos aquí, temos unha misión: completar a titánica obra comezada por Bóveda e Castelao, construir un Estado para esta nazón.
E para facelo temos que ir paso a paso. Espallar o seu, o noso ideario emancipador. Organizar a todos e todas os nacionalistas. Xuntar con xenerosidade a todo o mundo. Confiar nas nosas forzas, nas forzas propias, confiar no pobo galego. Ir casa por casa, porque precisamos medio millón de galegos e galegas que confíen en nós. A grande diferencia, amigos e amigas, a respeito daqueles anos e da angueira que consumiu os días de Bóveda e Castelao, é que hoxe temos aquilo polo que eles batallaron de xeito táctico: estatuto e institucións de autogoberno. Loitar por conseguir aquel obxectivo táctico, como ele insistía en chamar táctico, xustificou todos os seus movimentos e alianzas naquel lustro republicano. Coa orga de Casares Quiroga, con Portela Valladares e, desde logo, alianza electoral coa Frente Popular no 36. Había que conseguir o estatuto e o Parlamento de Galicia como fose. Hoxe temos esas institucións. Son como cascas baleiras, é certo, cada vez máis ensumidas e sen vida, pero están aí. Están sendo inutilizadas e destruídas polos seus ocupantes, mercenarios, servidores que son do radicalismo centralista madrileño, pero están aí. Hai que conquistalas para convertelas no xermolo do noso Estado. Ese é o noso obxectivo táctico hoxendía, como fan os escoceses con Holyrood ou como fan os cataláns co seu Parlamento. Para iso precisamos gañar a confianza da maioría dos galegos e as galegas. E para avanzar nesa dirección precisamos xuntar as forzas de todos os nacionalistas que queiran de verdade construir o novo Estado, para situármonos no mundo e en Europa. Para esa tarefa precisamos as nosas forzas, todas, pero non precisamos reforzar as forzas españolas. Non podemos voltar 82 anos atrás. Non podemos traizoar a Bóveda e a Castelao e a todos os que deron o paso definitivo da autoorganización. O que hai que conseguir non se vai conseguir en Madrid. Hai que conquistalo aquí. Non é cuestión tampouco de amainar o españolismo da esquerda española e convencela das bondades do federalismo, porque nin os españois van a aceptar ser federais, máis que como vía de consolidación e reforzamento do Estado central, que niso consiste o federalismo de UPyD, do PSOE e de Izquierda Unida, nin iso nos resolve o noso problema. O que precisamos é gañar no noso territorio. Para iso hai que gañar a xente. Precisamos medio millón que entendan a soberanía. E por iso hai que sumar forzas e gañar as conciencias. Por iso estamos comprometidos co movemento estratégico multicor Galiza pola soberanía, porque vencer o pertinaz discurso hexemonista do centralismo é algo que non se consegue sen esforzo activo e perseverante. Non abonda con proclamar o respecto á libre determinación. Hai que sachar a intelixencia colectiva todos os días. Hai que converter a soberanía no sentido común da solución aos problemas económicos e sociais. A soberanía como condición para construir unha sociedade mellor, para poder poñer en marcha políticas progresistas e de clase. Algúns buscan agora no republicanismo e na ruptura da monarquía o novo santo grial do radicalismo inocuo. Benvidos sexan aos republicanismos que un día fixeron da Constitución Monárquica do 78 o seu catecismo. Repito, benvidos, pero que ninguén se confunda, que ninguén pretenda reducir a crise institucional e territorial do Estado español a unha cuestión de monarquía ou república. Nós non imos errar o tiro, alá eles co seu Borbón. O noso obxectivo é romper o centralismo,
sexa monárquico ou republicano. Tampouco os escoceses, os flamengos, os cataláns ou os bancos confunden o algo principal. Compañeiros e compañeiras nacionalistas, que o discurso evanescente da ruptura do réximen non vai en realidade actuar como mantra para a ruptura do nacionalismo. Que ninguén se equivoque, debaixo desta gran crise están redefiníndose as regras dun capitalismo voraz e as regras dunha orde territorial que están aos antípodas dos intereses do noso país. Como en todas as grandes crises do século XX, Madrid tivo poder e a velencia para ir impoñendo os seus intereses e así, co tempo, pasou de ser a alcoba dos Borbóns a ser o sumidoiro de todas as enerxías peninsulares, como moi ben decía Paz Andrade, metrópole das finanzas e dos servicios da península, hipertrofiada agora polo rendismo parasitario das privatizacións. A soberanía non é un asunto identitario, non é só identitario, que tamén, senón que a soberanía é o único escenario no que se poderán adoptar políticas progresistas e de clase. Soberanía para romper os mercados e rescatar a democracia secuestrada polos poderes económicos e os lobbies. Recuperar o poder do pobo sobre a economía para garantir un futuro con emprego e mellores condicións de vida para todos. En definitiva, soberanía para defender as conquistas sociais. Precisamos soberanía para acabar con ese capitalismo furtivo de Silveira que estraga recursos, deixa destrucción e contaminación, que zuga as contas das familias e orzamento público por todas as vías, xuros, concesións e contratos, pero que ademais, aínda por riba, é que non paga impostos. Ese capitalismo de vacacións fiscais permanentes nos paraísos da evasión e a fraude consentida. Ese é o capitalismo financeiro, parasitario e rendista que arrasa coa nosa economía productiva, co noso emprego e co noso benestar. Amigos e amigas, este é un ano singular. A catástrofe tráxica da chapuza tecnolóxica española roubou nos 79 seres únicos e tinguiu de inmensa dor o noso Día da Patria. A chapuza colonial e corrupta estragou o Día da Patria, pero non minguou a nosa vontade patriótica. Cargouna de 79 razóns máis para loitar por unha sociedade que prime o servizo público, a seguridade e o benestar fronte ao beneficio das empresas xugadoras do orzamento público. Pero este ano tamén vai ser singular. E vai ser singular porque imos provocar un punto de inflexión na batalla contra ese neoliberalismo da selva, contra a corrupción como sistema de goberno dos lobbies e contra a mentira como forma de dominar a sociedade. Estamos, este país está nunha situación límite e cómpre decir basta, xa abonda, cómpre erguer o país. E para comenzar esa andaina, amigos e amigas, o BNG convoca a todos os galegos e galegas a unha grande movilización en Compostela o 15 de setembro. Vai ser unha inmensa movilización do pobo galego polo futuro, polo emprego, contra o espolio financiero de Nova Galicia Banco e do país, contra a corrupción, pola democracia e pola soberanía, porque queremos eleccións anticipadas en Galicia e no Estado español para rescatar a democracia secuestrada polos corruptos centralistas, para darlle oportunidade á ciudadanía de limpar as institucións, recuperar poder de decisión e enxergar políticas para sair da crise. Así que, compañeiras e compañeiros, vémonos o 15 de setembro en Compostela, con Bóveda e Castelao sempre na memoria. Viva Galicia Ceibe Popular! ¡Viva! Galicia Ceibe, poder popular.
Aí, já teve poder popular.